Bueno, pois para rematar esta interesantísima xornada didáctica do proxecto Saberes de Muller, e vamos a celebrar unha sesión interseleccional, un debate interseleccional entre as mulleres sabias, parte delas que fixeron a entrevista no seu día, e unhas nenas que están empezando a súa vida e que queren saber como